O gran epistolario que se conserva neste arquivo da Cátedra José Ángel Valente de Poesía e Estética da Universidade de Santiago de Compostela foi dado a coñecer, en parte, en función da relación de Valente con personalidades españolas tan importantes como Alberto Jiménez Frauz, María Zambrano, Max Au ou Jorge Guillén. Asimesmo, foron publicándose tamén cartas relacionadas cos escritores latinoamericanos que tratou, como por exemplo Borges, Cortázar, Paz, Lezama ou Vargas Llosa. A Cátedra Valente organizou en 2021 un encontro de 14 especialistas sobre material inédito ou pouco estudado do epistolario do poeta. Dese encontro saiu o libro titulado Valente Epistolar, correspondencia de José Ángel Valente con sus amistades, que se presentou pouco despois na propia Cátedra Valente. Boas tardes a todos e todas, benvidos e benvidas á Facultade de Filoloxía. Quixera comenzar a miña breve intervención xustificando a ausencia do noso decano, o profesor Elías Torres, que non puido acompañarnos debido a que previamente se comprometera a súa presenza noutro acto académico. Con todo, pediume que reitere a honra que supón para a Facultade acoller a presentación deste volume da Cátedra José Ángel Valente de Poesía e Estética e, por suposto, albergar nela o extraordinario acervo bibliográfico e documental que o poeta ourensán legounos. Un dos maiores anhelos, quizáis o máis importante, dos investigadores e investigadoras que estudamos a literatura é descubrir bibliotecas, fondos, coleccións que nos permitan estudar a obra dun autor ou autora desde todos os prismas que a literatura admite, o histórico, teórico, ecdótico, material, etc. A Cátedra Valente e o libro que hoxe se presenta son exemplos paradigmáticos desta circunstancia. O novo volume, extraordinariamente editado polo Servicio de Publicacións da USC, ofrécenos distintas investigacións ao redor da correspondencia e relacións que Valente mantivo con intelectuais, poetas e traductores. Non hai dúbida de que a interdisciplinariedade e a vocación europea e internacional que marcou en boa medida a obra e a vida de Valente foron tamén guía desta nova publicación. Pero quen mellor poderá explicar o seu sentido é a persoa que máis e mellor coñece a obra do poeta e que coida con esmero admirable este valioso patrimonio, o profesor Claudio Rodríguez Fer, editor deste libro e director da cátedra. Moitas grazas. En 1960, Luis Cernuda remitió desde Los Ángeles a José Ángel Valente una postal editada en dicha capital californiana con la foto Naranjas y nieve, aquí presente. En ella, efectiva y sorprendentemente, pueden contemplarse en dos planos simultáneos de un mismo paisaje, naranjas en el soleado valle y nieve en las altas montañas del sur de California. Mas Valente introdujo esta postal entre las páginas de un libro, se olvidó de en cuál y quizá no volvió a verla jamás. Esta es la razón de que no aparezca en ninguno de los epistolarios cernudianos publicados hasta ahora, que pude exhumarla tras hallarla en la Cátedra Valente. El breve texto de la postal enviada por Cernuda, que ahora se transcribe por primera vez, agradecía el envío del segundo libro de Valente, por cierto, de título tan cernudiano como el de Poemas a Lázaro. Mas a veces, en el medio de comunicación, y más si es una imagen, está el mensaje, y lo que Cernuda no escribió está dicho por las naranjas y la nieve que muy significativamente escogió para su misiva. De hecho, las naranjas insólitas constituyen un antiguo motivo en la lírica española más tradicional. Por ejemplo, en los cantos populares españoles
recogidos por Francisco Rodríguez Marín, se recoge la bella y esperanzada copla popular que incluso pudo haber oído de niño el poeta sevillano y que desde luego representa muy bien su realidad y su deseo. A la mar fui por naranjas, cosa que la mar no tiene. Metí la mano en el agua, la esperanza me mantiene. Además, tampoco sería imposible que Cernuda, nieto de un gallego natural de Marín, escuchase en su familia esta otra copla en lengua gallega, puesta en boca de mujer, como es delicada tradición erótica en Galicia, al menos desde las cantigas de amigo gallego-portuguesas del siglo XIII, que fue recogida por Manuel Murguía, de quien la tomó Rodríguez Marín para sus citados cantos populares españoles. Fui por laranxas ao mar, que cousa que o mar non ten. Así salín molladiña das ondas que van e ven. Las naranjas y la nieve, tan variadamente presentes en los dos poetas, tanto en el autor de Nevada como en el autor de La naranja y el cosmos, me sirvieron como punto de partida para examinar la significativa correspondencia entre Cernuda y Valente. Además, Cernuda inspiró en Valente importantes ensayos y poemas, como el que escribió tras visitar su tumba en México, a Luis Cernuda con unas siempre vivas, incluido póstumamente en fragmentos de un libro futuro, con el que termina mi ensayo y que premonitoriamente afirma con lucidez vaticinante: entre ellos soñaste un poeta futuro y al final lo engendraste, y hoy puede así el futuro hablar contigo. O título da miña contribución de Ramón Xirao a José Ángel Valente, 3 cartas e muchas correspondencias, fai alusión ao breve, porén intenso diálogo tanto epistolar como persoal que o filósofo e poeta catalán Ramón Xirao, exiliado en México, mantivo con José Ángel Valente. De feito, este traballo é unha proba máis da relación existente, interesante relación, que se establece entre José Ángel Valente e a poesía catalá contemporánea, a cal ten no poeta galego unha gran referencia, particularmente naqueles autores que a partir dos anos 70 do século XX seguiron unha liña máis reflexiva e de crítica da linguaxe. Alex Broch, un dos estudiosos da literatura catalá contemporánea, fala do libro, por exemplo, de Jaume Pont, Jardí bàrbar, de 1981, sobre as, e cito, extraordinarias resonancias que hai entre o pensamento de Palabras de la Tribu e o proxecto intelectual e poético deste autor, nun poemario que comeza precisamente cun epígrafe de Valente. Poetas como o mesmo Pont, Ramon Dax, Antoni Marí ou Antoni Clapés, entre outros, cuxos poemarios dedicados a Valente se encontran nos andeis da biblioteca da cátedra, indican a conveniencia e mesmo urxencia dun estudo máis xeral sobre as relacións entre a figura de Valente e a creación catalá contemporánea, canto máis cando a parte das relacións máis coñecidas co poeta Pere Gimfarré e o pintor Antoni Tàpies, atopamos nunha nota que acompaña nun destes libros a seguinte confesión asinada polo poeta e traductor Antoni Clapés. Cito: «Su poesía para mí es esencial. Nadie fue el último regalo. ¿Para cuándo el próximo?» Cabe apuntar que esta relación entre Valente e Clapés xa foi estudada pola graduada Paula García Rivero cun traballo de fin de grao titulado La disolución del sujeto poético en José Ángel Valente e Antoni Clapés. E, pois, neste contexto máis xeral de confluencia entre José Ángel Valente e a poesía catalá, que no capítulo de Valente epistolar que nos ocupa, adentrámonos no caso particular de Ramón Xirao, facendo un repaso polas moitas coincidencias e afinidades que podemos encontrar entre estes dous autores, ao compartiren uns mesmos referentes poéticos, San Juan de la Cruz,
intereses literarios, Lezama Lima, Neruda ou Borges, filosóficos, Heidegger e Zambrano, e, sobre todo, unha mesma concepción poética. A idea da poesía como forma de coñecemento e da palabra como dádiva anterior a toda concepción meramente funcional da linguaxe. O encontro persoal e intelectual entre José Ángel Valente e Rafael Gutiérrez Girardot iníciase no mundo universitario madrileño dos anos 50 e sostense ao longo de máis de 4 décadas de avatares vitais, intelectuais e creativos que se abriron do español e hispanoamericano ao europeo e universal. Do que tivo que ser un corpus de cartas moito maior, das redactadas entre 1953 e 1993, só conservamos 19 misivas enviadas por Valente a Girardot e 14 remitidas por Girardot a Valente. Con todo, grazas a elas é posible reconstruir algúns puntos esenciais dunha relación con grandes doses de afinidade persoal en a que se manifestaron diálogos de orde profesional, creativa e intelectual que permiten supoñer que Rafael Gutiérrez Girardot debeu de ser, neste terreo, un dos principais interlocutores e valedores académicos do poeta ourensán. As confluencias que revela o epistolario poderíanse resumir en 3 puntos esenciais. En primeiro lugar, os seus grandes choques coa orde institucional, que afectaron de modo paralelo á vida de ambos. No caso de Valente, o proceso xudicial, o que é sometido por mor da publicación de número 13 en 1971, e que se prolonga ata a morte de Franco, e no de Girardot, a súa saída forzosa do seu destino laboral como membro do corpo diplomático colombiano en Alemanha. O segundo punto de encontro, de índole estética e expresiva, ten que ver coa opción pola sátira como forma de deconstrucción dos discursos históricos, moi relevante en ambos, tanto no terreo creativo como no teórico. Por último, o aspecto que se debe conceder maior relevancia nesta correspondencia e que constitúe a clave auténtica da mesma é o da súa colaboración intelectual baixo a forma de comentarios, intercambios e recomendacións bibliográficas, lecturas e valoracións mutuas, ou do estudo e difusión das obras e a colaboración en plans académicos e editoriais. En concreto, sería necesario destacar a dedicación de varios seminarios e encontros universitarios dirixidos por Girardot á figura e obra de Valente, a súa colaboración co poeta galego durante o proceso de traducción das súas versións de Celan e a traducción do propio Girardot de varios poemas valenteanos. En definitiva, este epistolario é produto e vía de encontro entre dous autores conscientemente situados nos mundos hispánico e europeo contemporáneos. Revela as súas posicións persoais dentro do contexto político e cultural das súas xeracións e ámbitos de procedencia, explica a súa vontade de independencia creativa, de autonomía crítica e de renovación dos moldes de escritura, e exemplifica algunhas das súas raíces intelectuais comúns como o interese por autores de referencia do estilo de Walter Benjamin, Paul Celan ou Hölderlin, ou como a súa preocupación compartida por espazos axiais da poesía e o pensamento occidental contemporáneo, do estilo da reflexión sobre as interdependencias entre creación e poder, ou do lugar e a condición do intelectual exiliado. En Valente Epistolar trato a correspondencia entre José Ángel Valente e Vicente Risco como un iceberg que sinala a Atlántida, isto é, a relación entre estes dous intelectuais que permaneceu ao longo das súas vidas como unha influencia recíproca de amizade e de cordial entendemento intelectual. Neste sentido, Valente sempre recoñeceu en Risco o gran mestre. La grandeza poética, di Valente, de Risco, que rezuma en estas páginas, proviene de la maestría con que Risco ha sabido renovar ese misterioso contacto del hombre con la naturaleza, cuyo latido poseyeron las antiguas literaturas y cuya experiencia vuelve a ser, paradójicamente, revelación de la ciencia moderna. Este misterio natural en que la vida del hombre aparece envuelta
es formulado alguna vez con enorme claridad. Grazas a Claudio Rodríguez Cer, coñecín persoalmente a Rafael Dieste, Carmen Muñoz e José Ángel Valente. Este saber poético vital guiou a miña investigación sobre eles. Rafael Dieste e José Ángel Valente non se coñeceron persoalmente, mas coñecéronse polas obras e grazas á filósofa exiliada María Zambrano e a mestra exiliada Carmen Muñoz, muller de Rafael Dieste. A análise filolóxica das cartas cruzadas polos dous escritores, Dieste e Valente, e das relacións de amizade dos 4 intelectuais, Dieste, Valente, Zambrano e Muñoz, xunto e particularmente coa da misiva enviada por Rafael Dieste desde Rianxo a Valente en Xenebra en 1980, son fundamentais para coñecer o proceso creador das 7 cántigas de alén de José Ángel Valente, publicadas por Edicións do Castro en 1981, e da creación do conxunto da obra poética galega de Valente, Cántigas de alén. A sabedoría humana e creativa integral de Dieste fulgura na revisión do orixinal das 7 cántigas de alén, feita con xenerosidade por Rafael a petición de Valente. Unhas mostras dadas e recibidas no diálogo creador-investigado de Rafael Dieste e José Ángel Valente son os versos da Cántiga 3, Voltei, nunca partira, e da Cántiga 7, Sin sabérmolo nós, deseu comprido, verso final da Cántiga final das 7 cántigas de alén. Ficamos na verdade da confluencia da Cántica 3 de Valente, que está creándose con estético recreo galego-xudeu no volver, no vine nunca, diálogo e logos espermático do Voltei, nunca partira, no diario anónimo de Valente. Ficamos na boa escoita do diálogo madre para sempre, cos ecos do pranto da Cántica 3 de Valente, como no gozo eterno da escoita do xardín na Cantiga 103 de Afonso X o Sabio, e do mariñeiro na Cántiga 1 de Valente. Mariñeiro que levas a barca do pasar, na enxarcia a paxariña inda di o seu cantar, escoitoa alén do tempo. Alén ficamos, como accesos ficamos, como somos, na inseparación erótica da Cántiga 5 de Valente. Fiquei, fun ti, e ti ficache como a ti es para sempre, acesa. O cántico poético utópico, confluente con Rosalía, Castelao, Pimentel, a radiante femia solar e o unanimismo Dieste, escoitouse na investidura como doutor honoris causa pola Universidade de Santiago de Compostela de José Ángel Valente, e escoitase agora. Escoita, mai, voltei. Cantar, cantor, amor, grandor, saber, sabor, brancor. Persiste o poema madre, non acaba nunca. Voltei, nunca partira. Alongarme somente foi o xeito de ficar para sempre. A miña colaboración neste volume colectivo titúlase O epistolario José Ángel Valente, Antón Risco, Amizade, Literatura e Memoria, e as persoas que a él se acheguen poderán descubrir a dous personaxes, a dous persoeiros que foron conterráneos, ambos naceron en Ourense,
que foron condiscípulos porque estudaron xuntos no instituto daquela cidade e que ademais foron colegas porque se dedicaron ao mundo da creación e do estudo literario. O epistolario sobre o que me debruzo neste artigo está conformado por casi unha cuarentena de misivas, en concreto 37 cartas, algunhas en formato postal, as que é preciso engadir dúas cartas máis, unha de Ani Risco, a compañeira de Antón Risco dirixida a Valente, e unha outra carta de Vicente Risco, o polígrafo ourensán pai de Antón Risco, quen tamén lle escribe a Valente. O período que abrangue este epistolario vai de outubro de 1965 ata outubro de 1996. Polo tanto, mapean 30 anos de relación literaria, persoal e intelectual. As grandes liñas das que tratan estas cartas poderían ser 5 continentes. Por un lado, hai moitas misivas que se refiren a circunstancias de tipo profesional, convites ou crónica de asistencia a xornadas, conferencias, simposios e demais, concesión e felicitación por premios que un e outro recibiron, e incluso alusión a xestións para a publicación de algúns textos por parte dun ou doutro. A segunda grande liña que tratan estas cartas serían as noticias sobre a publicación e o envío cruzado de moitos dos libros que ian cada un deles dando a coñecer e que se enviaban pois dedicados e con moito afecto. A terceira grande liña serían as nobras sobre a xestación de obras que finalmente non viron luz, e aquí hai pois toda unha cantidade grande de referencias moi interesante para os estudosos, porque se dá noticia dunha edición de Poemas a Lázaro que ia facer Valente que finalmente nunca chegou a ver luz, e de outra edición que tamén tiña pensado e avanzado na súa confección de La lámpara maravillosa de Valle Inclán, que tampouco chegou ao prelo, e ambas as dúas ia prologadas precisamente a Antón Risco, e pola súa banda Antón Risco tiña ideado publicar unha recolleita da súa poesía galega que non chegou a publicar nunca e que ia prologar Valente. A cuarta das grandes liñas de traballo deste epistolario serían os exercicios de crítica literaria. Aquí Valente refírese a Hipogrifo, texto narrativo de Antón Risco, e tamén xustifica pois a inclusión e o simbolismo da figura de Lázaro ao longo de toda a súa poética, e pola súa banda Antón Risco pois dá razón de algunhas das claves da escrita da súa monografía La estética de Valle Inclán en los esperpentos e ruedo ibérico. E finalmente o último gran continente que abordan estas cartas sería a polémica arredor da modulación ideolóxica posbélica de Vicente Risco, na que os dous pois se posicionan de parte de Vicente Risco, entendendo pois cales foron as circunstancias que o levaron a actuar como actuou despois da Guerra Civil Española. El epistolario entre José Ángel Valente y Camilo José Cela parte de un interés mutuo. Por un lado, tenemos al Valente poeta, que buscó en un inicio un espacio de prestigio para publicar su obra poética y sus textos críticos y sus traducciones. Ese espacio de prestigio era, por supuesto, la célebre revista Papeles de Son Armadans. Y por su lado, Cela, también el célebre editor de Papeles, buscó incluir la nómina de los poetas más interesantes y más importantes de la época, y por supuesto la rúbrica del prestigioso Valente tenía que estar en Papeles. Pues bien, este es el punto de partida de un epistolario que comprende un amplio margen de tiempo. Empieza en 1958 y termina en 1996. En este margen temporal va a haber 27 cartas cruzadas entre Cela y Valente, 13 de Cela y 14 de Valente. Se conservan prácticamente todas, y es justamente debido a la conciencia de archivo, ¿no? a la importancia que ambos daban a la autorreferencialidad de la epístola, que podemos reconstruir este epistolario en su totalidad, ¿no? Yo he distinguido en el trabajo dos etapas distintas, una que incluye desde 1958 hasta 1978
y que está proyectada bajo papeles de Son Armadans, y luego hay una elipsis temporal importante, hay un vacío, y se retoma de nuevo el epistolario en 1995 hasta 1996, únicamente un año, en el cual vamos a estar bajo el extramundio, los papeles de Iria Flavia, que es otra de las grandes empresas editoriales de Camilo José Cela. Pues bien, aunque a simple vista parece un epistolario, un testimonio más, ¿no?, de todo lo que eran las bambalinas, de papeles de Son Armadans, dinámicas de publicación, solicitud de originales entre el editor y el poeta, este intercambio epistolar se caracteriza por algo muy importante, y es la naturaleza, lo que yo he denominado la naturaleza poliédrica de los autores, la naturaleza autorial de los correspondientes. Es decir, el epistolario va a partir de un Cela editor que se dirige a un Valente poeta, pero estas voces van a ir variando a lo largo del tiempo. El Valente poeta va a ceder espacio al Valente traductor también, inclusive al Valente crítico, y al final de todo vamos a tener a un Cela poeta, que es justamente a quien le pide que prologue sus poesías completas, ¿no? Y así terminamos con un Valente prologuista, crítico, y a un Cela poeta, admirador de Valente, a quien le dedica, ¿no?, las últimas cartas con tu devoto lector, ¿no? Al final del epistolario vamos a ver cómo las barreras iniciales que había entre ambos se fueron rompiendo, y cómo esas cartas mecanografiadas continuamente de Cela, con membretes institucionales, acaban desapareciendo y acabamos llegando a la letra manuscrita de Cela en cuartillas blancas, simplemente con su nombre arriba, ¿no?, Camilo José Cela, y la firma dedicada a tu lector, a Valente. Por lo tanto, estamos ante un epistolario que no es de amistad en absoluto, que hay incluso ciertas reticencias ideológicas de Valente hacia Cela, pero en el cual descubrimos un profundo respeto, una admiración mutua, ¿no?, y siempre bajo el paraguas de la editorial Papeles de Son Armadans. Bueno, é un placer estar aquí, participar hoxe na presentación, como participar no proxecto tamén, non? Vou falar da correspondencia de Edmond Javés e José Ángel Valente. Javés é un escritor xudeu de expresión francesa que naceu no Cairo, de ascendencia italiana e sefardí. E isto é o interesante tamén na relación con Valente, non? Cando Valente descubre a obra de Javés, di que recoñece por vez primeira unha ascendencia, non?, unha identidade, que isto lle dá unha nova perspectiva aos seus propios escritos. E algo tan importante como que afirma Valente, vou no citar, esta ascendencia de Javés desde el primer verso del primer poema de mi primer libro. Cruzo un desierto y su secreta desolación sin nombre, ¿no? Temos aquí a filiación da súa palabra coa voz xudía expulsada, coa heterodoxia, non?, que nela é fundadora. Este fío intelectual e creativo entre Valente e Javés vaise intensificar porque ven dobrado dunha relación persoal moi importante, dunha gran amizade, non? Coñécense por medio do amigo común José Miguel Ullán, e a relación persoal vaise intensificar dende que Valente se instala en París a partir de decembro de 1982, cando vai traballar a París como xefe da sección de traducción española, non?, na UNESCO. Por outra parte, a nivel persoal, ambos os dous actuaron como mediadores das súas obras respectivas, tanto en Francia como en España, non?, e contribuíron ao seu asentamento pois, nesas culturas. Participaron en actos, tiveron moita vida en común, unha memoria de vida común, e iso podemos verlo aquí na cátedra. Por exemplo, na biblioteca hai moitos libros de Javés ou sobre Javés dedicados. No arquivo existe un dossier interesantísimo, moi abultado, feito por Valente sobre Javés, e despois está a correspondencia, non? Temos nas cartas, e isto para min é probablemente o máis importante, reflexións moi lúcidas de Javés, lector de Valente. Javés non ten grandes textos escritos sobre Valente, como se ocorre no caso de Valente, por iso o que di nas cartas é moi interesante, non? Para min é a achega máis valiosa dende o punto de vista estritamente literario. Vou lervos un exemplo, a reacción de Javés ao envío por parte de Valente de 3 lecciones de tinieblas, non? Nunha carta datada o 12 de abril de 1981, traduzo do francés. Di Javés sobre 3 lecciones de tinieblas. Libro da memoria,
da vertixe, do movimento da letra cara á letra, do libro cara ao libro do exilio, da carne do exilio, da frágil duración. En definitiva, as cartas de Jabés a Valente constitúen un testemunho, a vez profundo e cotián, dunha afinidade poética e intelectual, mas tamén dunha amizade próxima e moi afectuosa entre dos poetas que souberon establecer un fértil diálogo nas marxes. Moitas grazas, Claudio, en primeiro lugar, por darnos a ocasión de podernos xuntar outra vez máis, recordar aquel encontro que tivemos en novembro, e tamén quería felicitarte pola sabia elección das figuras escollidas para retratar a relación do Valente epistolar, porque nas propias xornadas e logo cos libros nos dimos conta de como todos estes diálogos que sostén Valente con diferentes intelectuais reflicten unha imaxe clara da altura intelectual e estética de Valente. En cada un dos traballos que aparecen no libro podemos nós, autores de outros artigos, escoitar ecos de ideas, de conceptos, de reflexións que falan de Valente, falan da persoa coa que está en contacto, pero tamén falan do noso autor, e tamén neste sentido o libro unha boa medida da capacidade enxendradora que tiña Valente incluso nas cartas. O meu ensaio fai un percorrido seguindo a liña cronolóxica das máis de 20 cartas que se conservan na Cátedra Valente e que permiten reconstruir un discurso que comeza sendo entre dous grandes poetas das letras hispánicas do século XX que se recoñecen como a súa admiración e que progresivamente, a raíz destas relacións epistolares e do contacto entre as súas obras, se empeza a evolucionar esa relación máis formal nas orixes, nos anos 60, ata unha afinidade, unha amizade na que se recoñecen como confidentes e como amigos que se apoian nos momentos difíciles, tal e como se pode observar en algúns momentos nos testemunhos epistolares que conserva a Cátedra Valente. Nese sentido, o estudo se centra en dous aspectos. Por un lado, este que estaba sinalando do aspecto biográfico, pero por outra banda, as cartas amosan e permiten ser unha fonte de información a respecto de algo que normalmente os que estudamos en literatura contemporánea non solemos dar valor, que é a fixación textual dos textos, a historia anecdótica, e curiosamente nas cartas de Valente e de Westphalen se pode reconstruir unha historia ardua, complexa, para conseguir que Westphalen fose editado en España grazas á intervención de Valente, e en boa medida grazas a esas cartas, a esas intervencións, eu estou aquí porque senón non podría ter accedido á poesía de Westphalen. E neste proceso, neste diálogo que se ve cortado no tempo, se pode reconstruir e se pode ter primeira noticia da existencia de 3 proxectos editoriais antes de que os esforzos de Valente por editar a Westphalen se materialicen na edición de 1991 bajo zarpas de la Quimera que publica Alianza Editorial, pero que desde os anos 80, desde finais dos anos 70, perdón, foronse ofrecendo diferentes opcións. Así sabemos, por exemplo, que houve un primeiro intento de que Westphalen fose editado nunha colección de poesía que dirixía Jaime Salinas en Alfaguara, para intentar editar uns poemarios de Westphalen dos anos 30 que estaban naquel momento sen ser editados desde había case xa 40 anos. Sabemos tamén da existencia dun intento por editar a Westphalen en La Galla Ciencia e, por último, unha proposta que houve de editar a Westphalen tamén na colección de poesía de Cátedra. Moi boa tarde.
Eu quería agradecerlle tamén a Claudio a oportunidade de participar neste volume. Eu son desas máis novas con menos experiencia na investigación, polo tanto que gracias por confiar en que podía facer esta aportación e por confiarme tamén pues, estas cartas de Hellman e de Valente. ¿No? A miña aportación ao volume Valente Epistolar corresponde ao estudo das cartas intercambiadas entre José Ángel Valente e o arxentino de ascendencia xudea Juan Hellman, dúas das voces poéticas máis importantes da literatura hispanoamericana e universal da segunda metade do século XX. Despois dunha análise en profundidade do seu contido e de outros materiais complementarios, pódese concluir que entre Valente e Hellman existiu unha relación de verdadeira fraternidade e complicidade no persoal, sustentada por unha converxencia e entendemento na palabra poética. O estudo comeza cun fragmento dunha carta enviada por Hellman a Valente dende París o 18 de febreiro de 1983, tan só un mes e uns días despois de coñecerse no entorno das Nacións Unidas, organismo para o que ambos traballaron como traductores en París e en Xenebra, e que precisamente motivou o seu encontro. Escollo novamente esa carta para iniciar esta breve intervención porque penso que a través dela o arxentino dá perfecta mostra da admiración e da amizade que irrumpiu de inmediato entre os poetas, que marcaría a súa correspondencia e que perduraría para sempre, unha amizade que estivo reforzada por vínculos laborais e persoais, éticos e poéticos, por un sentirse e comprenderse no outro, na dor e na resistencia, no exilio e na palabra, na poesía e na vida. A carta di así: Querido José Ángel, acabo de leer tu poesía y como teléfono no hay, te escribo. Estoy sacudido, conmovido, tus palabras son piedras. Te envidio mucho esos poemas de amor que nunca pude ni podré escribir. También estoy alegre, como vos seguramente cuando sentís que la poesía, la de otro, pero uno es otro, arrastra cuerpos y secretos que nunca antes pude ver. Gracias por todo eso. Gracias también por la dedicatoria. Yo también soy tu amigo, Juan. Con estas contundentes palabras comunicaba Hellman a Valente o impacto que producira nel a lectura da súa poesía, concretamente do poemario Bandorla, a cal atribuía esa capacidade luminosa de facer visible o invisible. Iniciábase así unha relación epistolar da cal podemos consultar 34 cartas escritas entre ese primeiro encontro en París en 1997, 3 anos antes do falecemento de Valente. Unha correspondencia que permite trazar varias liñas temáticas que serviron un pouco para vertebrar este estudo. Unha primeira relativa á relación laboral e persoal dos poetas, na que se nos descubre como unha correspondencia que comeza motivada por cuestións laborais, pois inmediatamente se convirte nunha relación de verdadeira complicidade no persoal e que deriva tamén no uso da carta como un lugar de comunicación co íntimo con ese outro que é como unha mostra disto, é dicir que, por exemplo, na cátedra, ademais de conservarse as cartas de Hellman a Valente, tamén se conservan moitos volumes enviados por Hellman, moitos poemarios, en concreto 13, dos cales 9 teñen dedicatoria. Unha desas dedicatorias, a de Carta a mi madre, di así: José Ángel, es de más que te quiero. Unha segunda liña temática é a que fai referencia ao contexto histórico e político e a súa incidencia vital nas vivenzas comúns do exilio e tamén na perda dos seres queridos. Concretamente, esta correspondencia permite escoitar en primeira persoa o relato de sufrimento e de loita de Juan Hellman, un dos máis recoñecidos resistentes á dictadura cívico-militar arxentina de Videla e as injustizas continuadas polos gobernos democráticos de Alfonsín e de Menem. Unha dictadura que asesinou ao seu fillo e a súa nora, que causou a desaparición da súa neta e que abocou a Hellman ao exilio durante 13 anos. Precisamente, a vivencia compartida da dor inefable que supón a morte dun fillo
supuxo o cumio no achegamento fraternal entre os dous poetas e a súa radical comprensión agora tamén agora. Por último, unha terceira liña temática é a referida á palabra compartida e convivida, a palabra poética. É que son moitos os conceptos esenciais das poéticas de Gelman e de Valente que conflúen neste estudo. O exilio, a estranxería como lugar de creación, a lingua como única patria do poeta, o interese pola mística xudía, a incapacidade da linguaxe que debate ao poeta entre a imposibilidade do dicir e a imposibilidade do calar, a converxencia de raíz entre as diversas tradicións, o proceso de escritura como lugar de revelación ou o poder taumatúrxico e salvífico da poesía para a transmutación da dor e a construción da memoria. Ocupeime da relación entre Valente e Cohen, John Michael Cohen, que foi unha relación marcada por dous aspectos: a traducción e a poesía, que finalmente chegan a ser vertentes do mesmo concepto esencial, que é a creación. Os dous foron creadores, os dous foron tradutores, Valente tradutor nos organismos internacionais, e Cohen, un dos tradutores máis importantes, unha das voces clásicas da traducción á lingua inglesa, que foi chamado an opener of closed books, un que abre os libros pechados. Esta relación, desde o meu punto de vista como tradutora, foi especialmente interesante tamén desde o punto de vista lingüístico. Foi unha relación epistolar bilingüe. Cohen sempre escribiu en inglés e Valente sempre escribiu en castelán, cunha soa excepción. Unha vez Valente escribiu en inglés e cito: I am writing in English since I suppose it will be easier for you to have the letter read. No, escribo en inglés porque supoño que será máis fácil que che lean a carta. Cohen nese momento tiña problemas de vista. Therefore be good and forgive me my murderous use of a language that I love. Polo tanto, se tan bo perdoa o meu uso asesino dunha lingua que amo tanto. Ben, a correspondencia entre os dous é moi interesante desde o punto de vista tradutolóxico, porque é moi nutrida por parte de Cohen, son 34 cartas. Por parte de Valente son só 3, pero podemos supoñer que Valente escribía menos, xa que Cohen nunha das cartas pide, por favor, que lle escriba máis. Discuten aspectos da traducción, das traduccións en curso de Cohen dos poemas de Valente. É moi interesante ver como se construen esas traducións. Están aquí na cátedra guardadas varias versións mecanografadas das traducións de Cohen que lle estaba mandando a Valente a medida que as ia escribindo, transformando, construindo o sentido, construindo a poesía. É moi interesante ver como se vai depurando esa traducción da mesma maneira en que a propia poesía de Valente é unha poesía depurada. Da mesma maneira en que era unha das características que Cohen máis admiraba en Valente. Cito: You write a poetry of carne y hueso, even more compressed than before. Escribes unha poesía de carne e oso, aínda máis comprimida, sempre cada vez máis comprimida. The lines are absolutely precise, like the impression of a seal in wax. They couldn't be different, and every word impresses. As liñas desta poesía son completamente precisas, absolutamente precisas, como a impresión dun selo en cera. Non poderían ser diferentes e cada palabra impresiona escrito subliñado na carta de Cohen. Pois son moitas estas converxencias entre os dous. Entón, son todos puntos que crearon tamén unha relación moi persoal, unha relación moi bonita desde o punto de vista profesional, pero tamén desde o punto de vista persoal, que eu como traductora desfrutei maravillosamente a hora de examinar. En primer lugar, eu quero comenzar
dirigéndoche, agradecendo a Claudio, o director da cátedra, tamén o organizador do acto que tivemos, non? E o coordinador e editor do volume, o preciosísimo volume, de verdade, por todo o seu traballo e compromiso. A miña contribución, que titulei José Ángel Valente en la lengua y cultura alemana, encuentros, intercambios epistolares y afiliaciones literarias, aborda a dimensión de Valente como autor, como traductor e como autor traducido. Tres dimensións que están íntimamente ligadas e que non se poderían entender unha sen a outra. En primer lugar, como autor que se apodera do admirado e que cos seus recursos recrea. Neste caso, no ámbito dos intercambios epistolares, no ámbito da literatura e da cultura alemán, el bebe, choupase, non? Da tradición xudía e desta cultura fundamentalmente filosófica e literaria en lingua alemán. Como traductor, fundamentalmente autor, entendido sempre el mesmo, non? Entendíase así tamén a traducción como un exercicio de escritura creativa, dialoga con voces que conteñen un ideario filosófico e poético afín, en concreto, ou máis especialmente con Paul Celan, con Hölderlin e tamén con Novalis. Nalgúns intercambios epistolares vemos como, por exemplo, Bermúdez Cañete, un colega da Universidade de Berlín, revisan e comentan as súas versións celanianas de Paul Celan. E despois, outra das dimensións que aborda no traballo é Valente como autor traducido á lingua alemá, é dicir, fundamentalmente, cal foi a súa recepción no sistema cultural alemán. Teño que decir que a investigación da correspondencia, aínda sendo moi escasa, porque se mal non lembro, son 13 cartas as que, é dicir, realmente moi escaso que puiden atopar, o que temos aquí, o que está aquí conservado na cátedra. A pesar diso, ofrece chaves tamén xa da súa poética e fundamentalmente tamén da súa recepción en Alemaña. O maior número de cartas é da relación que el ten con un investigador, crítico literario e tamén escritor, que é Joachim Sartorius, e que grazas a él irrompiu con moitísima forza no panorama literario alemán na década dos 90. Aínda que si é certo que, investigando, atopei que xa nos anos 80 apareceran algunhas versións, traducións de algúns dos seus poemas nalgúnha antoloxía e mesmo tamén nalgún xornal. E despois tamén interesa a relación que se puido ver aquí a través de dúas cartas con Petra Strien, que é unha das hispanista, unha das grandes traductoras de literatura española ao alemán, pois un pouco onde se ve tamén esa recepción, esa forte recepción que tivo o autor a través, xa digo, non de libros que se publicaran traducidos del, senón a través de antoloxías e a través tamén de xornais, de suplementos culturais, dos folletóns moi importantes ali na prensa alemá que tivo neste panorama. Nada máis, moitísimas grazas, foi un placer traballar con vosco e foi un placer escoitarvos a todos tamén nese maravilloso encontro que tivemos. Querido amigo, le escribo a vuela pluma con estas palabras del poeta hispano-mexicano Enrique de Rivas. Se abre en el marzo 1973 el epistolario de Rivas Valente, conservado en la cátedra y que he tenido el placer de estudiar. Un epistolario breve, 11 documentos,
casi en sentido único, 10 cartas de derivas y una sola copia de carta de Valente, pero un material de gran valor documental capaz de arrojar luz sobre aspectos hasta ahora poco conocidos de la vida y obra de ambos autores. Derivas, casi coetáneo de Valente, pertenece a la segunda generación del exilio republicano. Es hijo del dramaturgo Cipriano de Rivas Cherif y es sobrino político de Manuel Azaña, presidente de la Segunda República. En 1941, con solo 10 años, se destierra en México, permaneciendo ahí hasta 1967, año en que se traslada a Italia, fija su residencia en Roma y entra en el círculo de amistades de la filósofa María Zambrano. Igual que Valente, trabajará para una organización internacional, en su caso la FAO, y alternará su profesión de traductor con una escritura poética y memorial. Llegó a conocer a Valente gracias a la común amiga María Zambrano. Posiblemente los dos momentos de mayor sintonía y sinergia entre los dos poetas que afloran en el epistolario se dan en relación con un proyecto literario, las traducciones de Eugenio Montale, realizadas por Valente y corregidas por el amigo de Rivas. Y más tarde, con una coincidencia vital, la estancia en el mismo pequeño pueblo saboyano y fronterizo de Collonges-sous-Salève de Rivas y Valente por una extraña casualidad a distancia de 37 años. Nuestro estudio es el primero específicamente dedicado a la relación José Ángel Valente-Enrique de Rivas y es también el primer estudio en italiano sobre de Rivas, un personaje que por sus vivencias hasta ahora posiblemente ha interesado más bien a los historiadores, pero que merece seguramente también la atención de la crítica literaria por su producción poética y por su escritura memorial. José Bento, Cartas a Valente, de un traductor portugués, y el título dice claramente que el objeto de estudio son las cartas que el traductor, poeta y crítico literario José Bento le envió a José Ángel Valente y que se custodian en esta cátedra. A diferencia de otras personas que tuvieron que molestarse buscando otras posibles cartas, Claudio me dio a mí todo el material y yo solo tuve que estudiarlo, al menos en principio. Bueno, este hispanista portugués es el responsable de verter al castellano a decenas de poetas españoles, tanto clásicos como contemporáneos, a poetas hispanoamericanos y también numerosas obras en prosa, como el Quijote, el Lazarillo, la Celestina, etc. Este extraordinario esfuerzo hizo que su labor fuese reconocida con los más importantes premios extraordinarios, premios de traducción, lo que pone de relieve su papel de gran divulgador de la cultura hispánica en Portugal. Esta cátedra custodia 21 cartas que Bento le envió al autor de Amor de Esperanza, fechadas entre el 15 de diciembre de 1976 y el 11 de febrero de 2000. He conseguido localizar las cartas de José Bento a través de su sobrina. Estas cartas están en una biblioteca de Oporto. Hablé con su director, llevo varios meses intentando conseguirlas. Sé que el archivo está allí, que es posible que haya cartas de Valente, pero como lo están organizando no me han permitido todavía acceder a este material. Espero que hasta agosto, que es cuando me voy, tenga la oportunidad de visitar esta biblioteca. Bueno, desde Lisboa, el 15 de diciembre de 1976, Bento inicia este epistolario solicitando que Valente le permita incluir 9 poemas en la antología de poesía española contemporánea que está preparando. Este libro tuvo muchas dificultades para salir, se publicó 6 o 8 años después y esto provocó que finalmente se incluyan 16 poemas de Valente cuando originalmente la idea era 9. Como curiosidad, se incluye 3 lecciones de tinieblas que el traductor considera un único poema. La última epístola que conservó nuestro poeta, fechada 5 meses antes de su muerte,
En ella, Bento escribe que sabe que Valente está gravemente enfermo y emocionado desea que su salud mejore. El traductor cierra la correspondencia con la admiración y el afecto que había demostrado durante 23 años. Saudades para Coral e un abrazo con admiración y amizade. En relación con la labor traductora de Bento, tal vez lo más interesante en este estudio sea señalar su papel, su trabajo con la obra poética de Valente. Y me gustaría destacar 3 momentos. El primero, que es el primer contacto que establece y que dura muchos años, hasta que se publica la Antología de Poesía Española Contemporánea. El segundo, Bento le envía y le pide su opinión sobre las traducciones que ha realizado de Mandorla, El Fulgor y Al Dios del Lugar. Y por último, la preparación de la antología Poemas, que en edición bilingüe español-portugués publicó Espiral Mayor en 2001. En definitiva, más allá de las opiniones sobre el oficio de traductor y de la relación personal y literaria de los corresponsales, estas cartas del hispanista portugués José Bento permiten trazar cómo eran los complejos procesos editoriales que daban lugar a publicaciones en lengua extranjera, tanto en España como Portugal, y presentan la consideración y la admiración que la escritura de José Ángel Valente provocó en el traductor portugués más importante del siglo XX y de los 20 primeros años del XXI. O papel que cumprimos as editoriais universitarias é ese papel do que falaba Ortega sobre a terceira misión da universidade. A universidade ten 2 misións fundamentais, a primeira dela, absolutamente sagrada, que é a docencia, a segunda é a investigación, e a terceira é precisamente a transferencia do coñecemento, da cultura, da investigación que se xera no seo das propias universidades cara ao público. Esta é precisamente a razón da existencia das editoriais universitarias e do que facemos nas editoriais universitarias. Poñer en valor o que de tan, se me permitides, vou facer como o señor director, de tirar o tapabocas, poñer en valor o moito e rico que temos nas universidades. Aquí hai autores e autoras de distintas coleccións que coñecen a nosa actividade, entre eles, nomeadamente, esta actividade vencellada ás cátedras que ten esta universidade, que nos proporcionan aos editores universitarios, que proporcionan ás prensas universitarias da casa, pois moitísimas satisfaccións. Con independencia de que o elenco de nomes, o inventario de nomes, a nómina de autores da colección sexa así de excelso, logo o eco que ten, digamos, nos medios de comunicación, por exemplo, a subserie Valente Vital foi exitosísima, eu sei porque Claudio me envía puntualmente todas as referencias de prensa, de ecos, de impactos de comunicación, que sen dúbida se relacionan coa dimensión do grandísimo poeta e, por suposto, ser depositarios dende a editorial da universidade de toda esta riqueza e de toda esta dimensión humana vital dun gran galego, dun gran home, dun gran poeta como foi Valente, da man do seu, como antes decía a vicecana, o seu mellor coñecedor, sen dúbida, que é o director da cátedra, pois é para a editorial da universidade unha enorme satisfacción e, pois, nada, Claudio, te dispore por moitos anos, sempre que siga dentro do papel.